Continuando un pouco a liña das exposicións, agora imos tocar máis o que é a parte arqueolóxica do xacemento de Covairós. Bueno, de novo, agradecemento ao Consello de Cultura Galega por convidarnos aquí a poder expor os resultados do noso proxecto de investigación, especialmente a Rebeca Blanco e a Iago Seara polo seu interese no noso traballo. Covairós, como dicía Aurora, as covas en Galicia son moi poucas, moi pouco coñecidas, pero conservan unha longa diacronía de ocupacións que permítenos estudar o uso destes espazos moi determinados no noso territorio, o que son as cavernas, durante toda a prehistoria e mesmo a historia. En este caso, Covairós é un exemplo moi senlleiro e que pode ser, que é a idea que temos sempre, como o abanderado da potencial patrimonial que teñen as serras orientais. É dicir, non é unha cova única nas serras orientais, seguramente as a outras covas da mesma importancia, non o sei, porque reúne moitos valores patrimoniais exclusivos en Galicia, pero que sí que dará moita información sobre o poboamento prehistórico e histórico do noroeste e aportará moito coñecemento dese respecto. Como comentaba Ramón, unha da explicación da diacronía das ocupacións é que está nun lugar estratégico, está entre Castela, a carón do Camiño de Santiago, comunicación co Cantábrico a través do val do Navia de Becerreá, que está ao paso, está a uns poucos quilómetros, e aquí están representadas as principais rutas de acceso natural dende o Cantábrico, a meseta norte occidental e a zona atlántica cara ao noroeste. E vemos como os xacementos de Monforte e as covas do Courel, e das serras do Courel e das serras do Ancares atópanse nesta rexión e por eso explica tamén a intensidade de ocupacións que estamos a descubrir cada vez que pinchamos, que excavamos nunha destas covas. Como a cova en sí é unha boca pequena, está a uns 25 metros sobre un pequeno regato no pobo de Cancelo, sobre o rego de Bezcós, e domina visualmente un pequeno val. A entrada, como lugar de hábitat, nos focalizamos na entrada, é unha entrada pequena, de pequenas dimensións, pero que ten un dominio visual sobre o val moi prominente, onde poderían as comunidades que aí se asentan controlar os animais que por ali pasaban e que eles cazaban. Nos non vimos sobre, de novo, nos casi que fomos a Covairós a un lugar seguro. Nos comezamos os traballos en Monforte de prospección, pero os traballos de Aurora Grandal nos 80 amosaron que Covairós contiña rexistro do cuaternario de máis de 20.000, 30.000 anos, mesmo ten datacións de 90.000 anos, que é moi interesante para o estudo paleolítico. Como comentaba Ramón, o estudo paleolítico en Galicia tradicionalmente é un eido moi pouco abordado. No ano 93, dende a Universidade de Santiago de Compostela, Antón Reyes Casal e Juan Canopán, dentro dun proxecto Val do Sarre e Val do Má, onde tamén escavan a necrópolis de Santa Mariña, Formigueiros, fixeron unha sondaxe en Covairós dun metro cadrado, onde descubriron varias ocupacións, varias herramentas líticas correspondentes a ocupacións do Paleolítico Superior, inicial, de fai uns 30.000, 40.000 anos, e logo tamén referenciaban ferramentas típicas do Paleolítico Medio, que é a época dos neandertais. Este proxecto non tivo continuación e quedou aí a referencia un tanto esquecida. Nos, no ano 2008, fomos e retomamos a excavación para, primeiro, comprobar esas hipótesis. O que estamos, a diferencia de Aurora, que traballa no fondo da cova, nos traballamos na entrada. Por qué? Porque a entrada é o sitio preferencial das ocupacións. Os homínidos asentábanse nas covas como lugar de abrigo e na zona da entrada porque tiñan a luz natural e tamén a calor do sol natural. Estaban protegidos por unha viseira. É aí onde, na maioría das covas, se realizan as excavacións porque é onde atopamos os restos desas ocupacións. Agora mesmo temos unha excavación aberta de 20 metros cadrados que representa máis ou menos o 50% da entrada, vemos aquí unha topografía en 3D, e por sondaxes que fixemos con Georradar sabemos que o potencial sedimentario a profundidade da cova, do recheo sedimentario da cova, son 3,5 metros. Temos excavado ata agora 1,5 metros, máis ou menos, quedan 2 metros por excavar, é dicir, se na base da excavación no nivel 4 temos unha data de en torno a 100.000 anos, é moi probable que en Covairós atopemos restos de ocupacións, a esa de homínidos ou mesmo de animais, con unha antiguidade maior a 100.000 anos.
que pasa que os traballos son moi laboriosos, moi lentos, e iso leva moito tempo escavalo. Aquí, como vedes, esta zona de excavación está protexida, aquí ves as topografías de sección, por unha viseira rochosa da propia ladeira do monte. Estas son unhas vistas máis ou menos do espacio da entrada, para que os fagades unha idea. Aquí pode acoller un grupo mediano, como moito 15 persoas, 20 persoas, non unha cova que permita un lugar residencial ou gremial de reunión de varios grupos ou varias bandas. Vou falar rápido, logo se tal no debate, se hai cuestións pendentes, podes preguntar. Canto á estratigrafía, temos identificados varios niveis, pero a secuencia máis clave é a seguinte. Temos o nivel do 1 ao 4. O nivel 1, que é do Paleolítico Superior, e o nivel 2 tamén, do Paleolítico Superior Inicial, e logo abaixo, xusto se apreciades aquí, é unha forma en U, a sección, é un pequeno canle, é dicir, o nivel 3 e 4 do Paleolítico Medio, a cova vai enchendo de terra, en certo momento hai un proceso erosivo que fai un regato, esta é a sección do regato, que erosiona parte dese recheo, e logo comeza a redeposición de sedimento xa no Paleolítico Superior Inicial, feito en 30.000 anos, e continúa ata os 12.000 anos, máis ou menos. Esta é a sección da estratigrafía, e aquí temos unha proxección dos obxectos que atopamos no espacio, unha sección. Vemos como sigue a sedimentación, segue a pendente natural da cova, do talude, e as datas que van de 80.000, 100.000, 30.000, 26.000 e 12.000 anos aquí ao nivel do Magdaleniense Superior. É dicir, temos unha secuencia de que coñecemos o que é o Pleistoceno Superior nun só xacemento. Isto é importante porque en Paleolítico, tradicionalmente, en Galicia, por procesos, bueno, é unha terra prácticamente granítica, na maior parte, e os procesos erosivos son moi fortes e non permiten a conservación de recheos sedimentarios moi potentes, como pode ser o caso da Atapuerca, por exemplo, covas con 18 metros de potencia. Aquí non, aquí normalmente son recheos moi pequenos e que teñen simplemente a testemunha dunha ocupación, é dicir, temos simplemente unha instantánea do pasado. En Covairós temos varias ocupacións en secuencia, é dicir, podemos reconstruir varias instantáneas ao longo do pasado nun mesmo sitio, nun mesmo xacemento. Iso é a importancia que teñen os xacementos con longas secuencias estratigráficas porque permiten estudar a evolución, xa se do cuaternario, a nivel de fauna, a nivel arqueolóxico, dentro dun mesmo xacemento. En canto a datas, utilizamos dúas técnicas. O máis famoso é o carbono 14, que é, como fai Aurora, tamén mandar os osos que, mediante o coláxeno, coñecen a datación dese. Aquí temos un exemplo dun oso. O carbono 14 ten un límite metodolóxico. Chega a datar ata 40.000, 45.000, 50.000 anos. A partir de aí temos que utilizar outras técnicas. En este caso, o que utilizamos é a OSL, unha luminiscencia óptica, que o que fai datar é o sedimento. Aquí temos en vermello as datas de OSL e en negro as datas de carbono 14, que son moi coherentes entre sí. Para os niveis do Paleolítico Medio, como o carbono 14 non sirve para datar, recurrimos ao OSL e danos unhas datacións de entre 80.000 anos para o nivel 3 e 110.000 anos para o nivel 4. Para o Paleolítico Superior, o carbono 14 e o OSL son concordantes e dan entre 30.000 anos para o nivel 2, o Oriñaciense, 26 para o Gravetiense e logo temos unha de 12.000 aquí para o Madaleniense final. Entón, temos dúas especies de homínidos representados nunha mesma cova, que é o punto forte de Covairós a nivel arqueolóxico, dos poucos xacementos onde podemos estudar como vivían os neandertais e os homo sapiens, e a máis dentro dos homo sapiens temos diferentes culturas, e podemos chamarlas así de maneira xeral, representadas nesta secuencia. Importante a continuidade da ocupación. É onde estamos. Estamos entre a Castela a case 800 metros de altura, e próximos a Triacastela, na mesma Triacastela hai glaciares. Nesta zona, o Courel, estaba no cuaternario, era o que coñecemos coa idade do xeo. Grandes glaciacións que alternan con períodos temperados como actual. Aquí, estas liñas
representan un pouco a evolución das temperaturas antigas. Nós estaríamos, bueno, máis para aquí, pero neste baremo máis ou menos, tanto máis abaixo, máis frío. A cova, no Paleolítico Superior, foi habitada en momentos máis ou menos fríos, pero temperados, no nivel 2 e 3, un pouco na liña que marcaba a aurora nos isótopos, e cando máis frío hacía, non temos representado ningún tipo de ocupación humana, nem mesmo atopamos restos de animais. Neste tempo, é o que chaman o pleniglacial, é o máximo avance dos glaciais no Courel, as condicións máis frías, o interior sería case como unha estepa, polo que din os análisis políticos e demais, e a cova está moi próximo á liña de neves perpetuas, durante todo o ano son 800, 900 metros, e Covairós está a 780 metros, é dicir, está moi próxima á liña de neves perpetuas, o que faría unha cova impracticable. E, de feito, este baleiro que indica que esa rexión, durante a última glaciación, era inhabitable. Logo xa, cando a última glaciación remata e comeza o terriglaciar e comezan a subir as temperaturas, xa voltan os humanos e os animais á zona de Tracastela a vivir a Covairós. Iso que temos aí registrado, non? Son estes os tres momentos dentro do Paleolítico Superior. O punto importante de Covairós a nivel arqueolóxico é o que dicía. Temos dúas especies de homínidos representadas vivindo nun mesmo espacio. Isto é importante porque a nivel de evolución humana, moitas veces, se tentamos estudar os modos de vida duns homínidos e doutros, estamos a comparar modos de vida de sociedades deshacementos en distintos ámbitos, de montaña, costeiros, altitudinais, baixos, ou mesmo diferentes rexións. Entón, entran en xogo moitas variables. Dependendo de onde vivían, pois consumían uns animais ou outros. Dependendo de onde vivían, pois tiñan disponible sílex para tallar as ferramentas ou tiñan que recurrir ao cuarzo. Cando temos evidencias desas dúas especies na mesma cova, é un pouco un traballo de laboratorio cos ratos, é dicir, as variables as controlamos. E dentro dun mesmo territorio, con uns mesmos condicionantes, temos dúas especies de homínidos diferentes. A variable é o comportamento do homínido, non o entorno. Entón, son lugares moi interesantes para estudar esas diferenzas de comportamento das especies de homínidos e dentro da evolución humana. Os neandertais todos son sinónimos de, bueno, sempre foron sinónimos de brutos, de toscos, unha primeira aproximación dentro do século XIX, que comezan as descubertas en Alemania e Gibraltar. Hoxe en día, esa imaxe, esa reconstrucción mudou e son máis humanizados. Non só na reconstrucción física dos cráneos, que agora, seguindo as técnicas forenses, pois son moito máis humanos, senón tamén nos comportamentos. De feito, fai 2 días he publicado a primeira construcción humana é de neandertais, nunha cova en Francia, fai 170.000 anos. Así como outro tipo de comportamentos, tanto a caza, en canto a tecnoloxía, en canto ao simbolismo incluso, que pensábamos que era só, que chamábamos comportamento humano moderno, é dicir, só dos homo sapiens, pero que vemos que progresivamente no registro fósil mundial aparece que non, que outras especies de homínidos, nomeadamente os neandertais, tiñan ese comportamento complexo. En canto a Covairós, eu vou centrarme agora no que é a tecnoloxía lítica, e ver como nun mesmo territorio, cunha oferta litolóxica restringida, se comportan as dúas especies, segundo o seu coñecemento do territorio, tamén segundo as súas demandas tecnolóxicas, porque non tiñan a mesma tecnoloxía. Galiza, en xeral, o noroeste peninsular, a diferencia de outras zonas de Francia, mesmo da Península Ibérica, como pode ser a zona central, non ten sílex. O sílex é o paradigma da ferramenta lítica do Paleolítico en Europa. Aquí, o substrato é paleozoico, sobre todo dominan as cuarcitas, os seixos, as pizarras, rochas que para tallar son de mala calidade, tallanse moi mal. Os recursos que eles tiñan estaban disponibles en varios depósitos secundarios nos ríos, cantos rodados, as rochas que aparecen nos cantos rodados dos ríos, ou mesmo nos mesmos filóns de cuarzo que aparecen abundantemente nesta zona. Esa materia prima que tiñan disponible. Canto a litoloxía, pois, sobre todo, tiñan, obviamente, canto máis cercamos a Covairós, tiñan caliza, que non unha boa roca para traballar, nem mesmo para utilizar, porque os gumes se embotan moi facilmente, e, sobre todo, cuarcita, que é o cor vermello, e o cuarzo, que é o verde.
O cuarzo non está moi representado nos ríos, pero en cambio veremos que nos acementos sí. Isto indica xa unha selección preferencial dos recursos, ¿no? Por parte dos neandertais, unha intencionalidade. Dentro do abanico da oferta litolóxica que hai, céntranse en determinados recursos líticos, materias primas, segundo a súa tecnoloxía, ¿no? Como se facemos hoxe en día, mesmo nas sociedades industriais. Que é o que atopamos en Covairós? Atopamos os restos das ocupacións, non os restos de neandertais e sapiens que a veces se di por aí. Os restos das ferramentas que eles fabricaban, que utilizaban e que ali abandonaban. Os restos dos animais que eles cazaban, consumían, ou tamén podían correñar, e que unha vez consumidos ali abandonaban. Os restos dos carbóns e dos osos queimados dos fogares que facían no sacemento. Entón, mediante a excavación arqueolóxica e o rexistro detallado de cada un destes restos, podemos reconstruir o que son a actividade antropolóxica, o discurso histórico. Que actividades se desenrolaban aí, por que estiveron aí, que tipo de ocupación desenrolaron na cova e ver a súa evolución. En canto á tecnoloxía, unha das principais diferencias que vemos no Paleolítico Medio é que dentro desa oferta litolóxica as ferramentas nun 90%, tanto no nivel 3 como no 4, estaban fabricadas en seixos locais. Son estes pequenos fragmentos de cuarzos locais, pequenos cantos que utilizaban como percutor, pois xa sabes que para fabricar as ferramentas o que utilizaban era golpear un canto contra outro, ese canto fracturaba e o que sae, o fragmento que sae, que chamamos lasca, ten un fío cortante que era o que utilizaban como coitelos. Entón, esa era a súa tecnoloxía de fabricación de utensilios. A súa tecnoloxía lítica, porque tamén podían usar os osos. E tamén atopamos cuarcitas. Cuarcitas de grau moi fino e de moi boa calidade, que están representadas nun 10-8% no xacemento, pero que, por exemplo, nas mostraxes que fixemos nos ríos estes anos, nós non atopamos aínda. É dicir, unha cualidade, unha cuarcita, unha materia prima que eles buscaban no seu territorio e que transportaban cara ao xacemento. Nos cuarzos locais, estos son núcleos, golpeaban os cuarzos e dun canto rodado, pois mediante tallas ortogonais, acaban serando estes bloques máis ou menos ortogonales, rectangulares, tallas centrípetas, é dicir, unha tecnoloxía que se chama expeditiva, pero que estaba dentro dos seus recursos tecnolóxicos dos neandertais, para obter este tipo de útiles. Lascas con gumes cortantes, ou ben tamén lascas para logo facer denticulados. Isto sería como un pequeno dente de serra, mediante 3 golpes golpean, fan denticulados, non? Pero o seu, digamos, a súa tecnoloxía de vanguarda no Paleolítico Medio é a talla de Levallois. Que significa a talla de Levallois? Non é só golpear un canto sen sentido para sacar golpes, senón golpear un canto en varias etapas para obter o que chamamos produtos predeterminados, é dicir, cunha morfoloxía que xa sabemos, que coñecemos que vai a sair, e estandarizados, unha morfoloxía reiterada. Son as lascas Levallois, son lascas de morfoloxía máis ou menos ovais que teñen gume por todo o perímetro e que son duns formatos, uns tamaños, unhas formas moi estandarizadas, unha produción máis ou menos en serie, se podemos decir así. Que pode ser tanto en forma de lascas como en forma de puntas, que temos aquí varios exemplos. Para iso, dependendo de se querían unha lasca ou unha punta, tallaban o cuarzo, o canto de cuarcita de diferentes maneiras. A mesma era sempre, pois, facer unha primeira serie, configurar un volumen dentro do cuarzo, dar un golpe dende aquí, e se o volumen era oval, salía unha lasca Levallois, pero se o volumen era forma triangular con unha lista preferencial, sacaban as puntas. É dicir, que eles, se querían unha punta, tiñan que, no canto, facer esta morfoloxía. Se querían unha lasca, tiñan que tallalo desta maneira. E o que chamamos a predeterminación é que indica a planificación. Xa collen o canto, xa escollen a calidade de materia prima e xa saben o que teñen que, como teñen que tallalo para obter o tipo de ferramenta que les queren. Estas ferramentas podían usarse coa man, pero tamén temos evidencias de que usaban enmangadas en astís de madeiras. Os neandertais usaban lanzas de madeira, estas son de Söning, un xacemento alemán de fai 300.000 anos, son as máis antigas que se teñen conservadas no rexistro fósil, pero por evidencias microscópicas sábese que estas puntas moitas veces foron engarzadas e utilizadas como lanzas. E, de feito, como comentaba Ramón,
as fracturas que presentan algunhas destas puntas de cobairós son típicas de uso como proxectil, como lanza. Es decir, son puntas utilizadas para caza, para actividades cineséticas. En cobairós temos varias representadas. Logo, os estudos de traxeoloxía, o microscopio, segundo como usamos esos materiais, deixan unhas marcas determinadas. Indican que algunhas destas lascas, por exemplo, foron utilizadas tamén para traballar a pel seca. É dicir, que en cobairós desenroláronse tamén actividades relacionadas co procesado das peles, que cazaban dos animais, seguramente para facer vestimentas. Son evidencias indirectas de unhas actividades que non fosilizan, porque a pel desaparece, non queda conservada. Non? Pero a través deste tipo de estudos, como podemos tamén coñecer actividades, traballos e outras materias primas de maneira indirecta e que axuda a comprender un pouco a vida dos neandertais. Dentro destas técnicas que é exixente está o cuarzo. Este caso, é verdade que a punta le Valois en cuarzo do nivel de cobairós é este núcleo que está tallado seguindo esa morfoloxía previa para sacar unha lasca ovalada. O cuarzo tende a fragmentar e rachar moi facilmente. É moi difícil controlar a talla, é moi difícil que rompa segundo ti vas tallando. Estes exemplos no rexistro europeo son moi escasos. Hai 4 ou 5 en Europa, xacementos en Europa que teñan Le Valois en cuarzo. É unha mostra da pericia técnica destes neandertais, non? De como coñecían a materia prima e como eran capaces de facer os seus utensilios incluso nas materiais máis exixentes. En canto ao tipo de ocupación, seguindo a liña de Aurora, as especies que temos aí representados son, sobre todo, cervos que cazaban. Algúns de un 5% máis ou menos desas faunas presentan marcas de corte e de machacado, que temos aquí marcas de corte que para cando desmembraban e fileteaban para sacar a carne, pois as ferramentas líticas dan no oso e deixan unha marca, e logo de percusión que esos osos longos, fémures, etc., que machacaban con cantos ou con pedras para obter a médula ósea que ten un alto componente calorífico moi alimenticio. Ese tipo de evidencias as topamos ali en Eirós, non? Indica que cazaban animais, os procesaban e os consumían ali dentro, especialmente cérvidos. E logo tamén atopamos no nivel 4 un fogar, restos dunha fogueira, aquí que un foco pequeno, como se pode ver, de medio metro por medio metro, o que atopamos esta concentración e en torno a ese fogar varios osos de fauna quemada, cociñada, e tamén de industria lítica e carbóns. O fogar é importante a tecnoloxía do fogo porque é moi común nas sociedades de neandertais. Apareces aí 300.000 anos con os heidelbergensis, pero os neandertais, por exemplo, nos romaníes, son moi coñecidos o seu fogar, pero ten unha importancia non só a nivel tecnolóxico, senón tamén a nivel de protección, protege contra os carnívoros, da calor, da luz, e logo tamén a nivel social, porque é unha lareira, é dicir, en torno ao fogar, reúnese a xente, reúnese o grupo, seguramente é un foco, como pasa sempre, de transmisión cultural, tanto de coñecemento técnico, pericias técnicas, tamén como un coñecemento simbólico o que define unha cultura. E iso os neandertais o teñían moi arregados. Polo tipo de ocupación que temos en Eirós, seguramente, para o nivel 3, sobre todo, serán o que temos representados son ocupacións de neandertais, de pequenos grupos, que se moven polo territorio, en actividades cineséticas, por eso temos as puntas de frecha, que realizan algunhas pequenas actividades ali na cova, que procesan os animais, procesan algunhas peles, fan alguna fogueira, seguramente fabriquen algún tipo de lanza de madeira e demais, que está a poucos días e marcha. Non son campamentos residenciais de longa duración. Fai 40.000 anos, entre 30.000 e 40.000 anos, chega unha nova especie á Península Ibérica. Vivían os neandertais, pero chega dende África ao Próximo Oriente, por toda Europa, fai 45.000 anos, Homo sapiens, a nosa especie. E na Península Ibérica é moi importante dentro do debate da transición Paleolítico-Medio Superior porque é onde atopamos os últimos neandertais que habitan Europa. Vanse arrinconando cara ao sur. Na Península Ibérica entran por unha banda polo Cantrábico, en torno aos 40.000 anos tamén, e pola parte mediterránea noreste peninsular. Polo Cantábrico entran en torno a 40.000 anos e chegan aquí ao noroeste, aquí está representada a Valiña e Cobairós, en torno fai 32.000 anos. Chegan cando semella que os neandertais xa non están.
É dicir, non hai ningún registro onde se vesa ningún territorio onde se teña constatado a evidencia de que dous grupos de neandertais e de sapiens teñan convivido nun mesmo vale, nun mesmo territorio, compartido un mesmo territorio na Península Ibérica. Pero é interesante este tipo de registros porque, de cara á evolución do poboamento da Península Ibérica, estes registros van marcando as rutas da entrada dos Homo sapiens e como os neandertais acaban arrinconados en Gibraltar, que é o último xacemento en torno a 28.000, 26.000 anos, ainda que hai xente que pone un pouco dúbidas as datas. E aquí o noroeste é importante porque xogamos un papel de nodo. Eles entran por lo Cantábrico, temos evidencias na Extremadura portuguesa, no sur. Agora, no Sabor, tamén apareceron conxuntos que se poden ascribir ao Iñaciense, semella que os sapiens que chegan polo Cantábrico pasan polo noroeste, por Galicia, baixan pola fachada atlántica e logo xa conquistan o que é o resto da Península Ibérica. E aí onde antes había un valeiro e agora xa temos dous puntos que van pouco a pouco enchendo as rutas de colonización de España. En canto a tecnoloxía, é moi diferente. Aquí xa vou rápido a rematar. Tiñen outra tecnoloxía, xa non son lascas, unha talla laminar, o que fai son follas moi alongadas e de maneira moi estandarizada. Sempre sacan as lascas coa mesma dimensións e máis ou menos a mesma morfoloxía. Esta tecnoloxía laminar o que lles permite é que por cada kilo de materia prima poidan aproveitar moitísimo máis ou ter máis gume cortante. Entón, se para o Paleolítico Medio con un kilo obteríamos 7 ferramentas, no Paleolítico Superior duplícase ou quintuplícase esa cantidade de gume cortante. É unha tecnoloxía moito máis eficiente. Mais eficiente, pero máis exixente en canto a materia prima, porque o método de talla é moi estandarizado, moi riguroso, e ten que ser unha materia prima en moi boa calidade. Por eso utilizan preferentemente os siles. Que pasa aquí? Que aquí os siles non o temos en moi poucas cantidades. E volvemos ao comportamento. Están nun contexto litolóxico condicionado, constreñido, e a diferencia dos neandertais, aquí comeza, seguen utilizando cuarzo para fabricar esa tecnoloxía, esas laminillas que temos aquí, ou ben buscan siles, atopan siles, ou ben utilizan o cristal de rocha, os pequenos prismas de cristal de rocha. Materias primas que os neandertais non utilizaban porque non necesitaban. É dicir, aquí o que mosa é, ante unha necesidade tecnolóxica, os sapiens invirten máis tempo en prospección e coñecemento do seu territorio, máis enerxía, que os sapiens para saciar esa tecnoloxía. E vese reflexado nos conxuntos como progresivamente este é o nivel máis antigo, pois hai algo de cristal de rocha, algo de siles. Aquí o cristal de rocha xa cada un 6%, e xa no Paleolítico Superior final acaba sendo o 40% do rexistro. Como a selección da materia prima, os patróns de abastecimiento e selección xa mudaron con respecto aos neandertais. Como se adaptaron? E a estrategia aquí foi prospectar e buscar material sustitutivos dos siles, neste caso o papel do cristal de rocha. Que fabricaban con eles? Pois en vez de facer esas follas grandes, aquí se ve esas escalas, a escala é 1 centímetro, son laminillas, son folliñas, en cristal de rocha porque os prismas aquí son de pequenas dimensións. Con isto, obviamente non ian cortar coa man, isto vai parte dunha tecnoloxía que tallaban os prismas, vedes aquí un escaneo, mediante un percutor blando, con un asta de cervo, van tallando, sacando esas folliñas, adaptándose tamén a súa tecnoloxía, non é a cadena operativa, os cestos non son os mesmos que utilizaban para os siles, senón que teñen que adaptar para o tamaño e a morfoloxía dos prismas, aproveitando as aristas naturais dos prismas para sacar esas puntas máis alongadas, e así poder fabricar os útiles compostos, que este caso de aquí, útiles puntas, en vez de facer unha punta inteira, facen mediante estas microlitos, os engarzan e construen unha punta de proyectil que, segundo as experimentacións que fixo, por exemplo, Rodríguez Gallán, aquí o colega de Santiago, son tan eficientes como os siles. É dicir, a materia prima é peor, a tecnoloxía é un pouco peor, pero a eficiencia é a mesma, o cual a eles dalles igual. Aí é o que forma as estrategias de adaptación a un territorio e mosa como os sapiens teñan maior flexibilidade que os neandertais.
E aquí tamén facían eso en sílex. Vemos aquí este caso, un sílex que é moi escaso no noroeste, que se atopa a 10 km de Eirós, os afloramentos descritos están preto de Becerreá, onde está Valdavara, e que tiñan que desplazarse 10 km para coller ese sílex. E así como outros sílex que temos de evidencias máis lonsanas, que, por exemplo, para o lugar de Valverde é moi posible que teñamos pezas que proveñan de Pedra de Muelle da zona de Oviedo. Sílex que ven do Oviedo ata aquí, no Paleolítico Superior é moi normal que viase a materia prima. De feito, tense recuperado no Oviedo sílex que ven do suroeste francés a máis de 600 km de distancia. As redes amplíanse, non só prospectan mellor o territorio, senón que as súas redes sociais e de intercambio son moito máis amplias, o que permite unha circulación moito máis longa das materias primas. En canto a subsistencia, estes niveis, é verdade que hai maior presencia de carnívoros, destacando o achádego este da Pantera pardus, maior presencia tamén de osos, son ocupacións moi curtas, esporádicas, e segundo tamén o estudo da fauna que está facendo Irene Valverde, con un período de alternancia cos carnívoros, é dicir, os osos vivían na cova, cando os osos non estaban os humanos, e viceversa, cando non estaban os humanos non había osos, pero na cova documentase unha alternancia de ocupacións entre humanos e carnívoros. Isto quedou para o Paleolítico. Logo, o seguinte período de ocupación é un salto moi longo que vai cara á prehistoria recente. E vemos a un uso diferenciado do espazo. Covairosa non en lugar de hábitat, senón en lugar de funerario, de enterramento. No interior da cova, nunha sondase que fixemos, que logo falará Ramón, que deu un material medieval, atopamos restos humanos, unha falanxe, varias falanxes, varios dentes, un esternón, dun individuo que está datado en torno a 4.500 BP, 4.700, nun neolítico final, máis ou menos. É onde tamén aparece este colgante, vemos aquí a perforación, en dente de canino de cervo atrofiado. Isto é importante porque é un cambio no uso funerario da cova e que ten que ver tamén coas cerámicas que atopamos na entrada. No nivel atopamos varias cerámicas de cronoloxía prehistórica, aquí pode ser calcolíticas, alguna campaniforme, e algunha que pode ser incluso de momentos iniciais, que ten decoración cardial. De feito, fai 2 anos atopamos un fragmento máis grande que sí que ten unha decoración cardial que se relaciona cos primeiros, xa non cazadores recolectores, senón cos primeiros produtores que chegan á Península Ibérica, os primeiros agricultores e os primeiros gandeiros. Os anteriores eran cazadores recolectores. Entón, aquí xa non usaba a cova para vivir, senón que usaban como lugar funerario. Este contexto é moi común noutras covas galegas, como, por exemplo, Pala da Bella, onde tamén se atopou un colgante, restos humanos, ou noutras covas tamén do Cantábrico. E, finalmente, a última etapa que temos representada é a época medieval. Na entrada, cando comezamos a excavar, atopamos 2 grandes silos, que son estos de aquí, enmarcados por un elousado perimetral feito de bloques de caliza, pero tamén de cantos rodados traídos do río de abaixo, e nestes silos atopáronse varios restos carbonizados de abellas, tamén restos carbonizados, un asa dun contenedor, dun cacharro de madeira feito en Bidueiro, así como carbóns de diferentes especies de roble, de castaña, temos aí de betula, de abedul, que representan unha paisaxe moi diferente, máis semellante actual, máis coordinante con un clima temperado como actual que o que teamos anteriormente na época glaciar. As datacións que temos das ocupacións medievais en Covairós, tanto na entrada como no interior, porque iso é interesante, temos o fogar que está dentro no interior da cova, un carbón que atopamos no fondo da cova e o fogar que se escavou na entrada, todas coinciden en torno á transición entre o século X e o século XI, que é o momento, xa casi final, pero que nós consideramos agora, é unha hipótese que estamos a traballar aínda, que é o cambio do poblamento tardoantigo, o romano, o meleotoromano, e comeza o poblamento rural tradicional que coñecemos agora, neste momento. O sistema parcelario, o asentamento, e, de feito, a iglesia do pobo de Cancelo, que é a que está aquí enfrente, ten unhas pinturas renacentistas, pero hai un documento, unha donación, que xa cita no 1146, é dicir, que era anterior ao século
a mediados do século XII, Triacastela, xa é citada no Código Calistino no século XI, e que pensamos que este tipo de ocupacións, esta ocupación de cobairós, xa non como uso doméstico funerario, senón como uso agropastoril, como lugar de silo para almacenar as sementes de trigo, de avelá tamén, e o seu gando, ten que ver co uso complementario do campo, un papel complementario coa explotación do campo agrario e gandeiro das sociedades altomedievais de Galicia. Xa para acabar, aquí Cobairós é un exemplo do que falábamos ao principio, de como as covas agochan esa longa tradición de ocupacións que non rematan en época medieval, aí en época actual era utilizada para gandar o gando, moitas delas, refuxos durante a Guerra Civil, moitas historias, patrimonio material que logo veremos, pero que reflixen toda a historia con todo o uso de detalles, porque conservamos a fauna, conservamos a industria ose que eles tiñan, durante todo o período do Pleistoceno e o Holoceno inicial. En Galicia había, como comentaba Ramón, un hiato poboacional, xusto na última glaciación, nos momentos máis fríos, onde non tiñamos ningún registro. Sí que cando a última glaciación comeza o deseo, na zona do Xistral tense documentado varios xacementos en abrigo. Valverde confirma a ocupación do interior lucense nunha zona, nun momento de frío, pero en temporadas temperadas. E pouco a pouco imos enchendo que o panorama cronocultural de ocupación prehistórica en Galicia, enchendo hiatos e valeiros que había no registro histórico de Galicia mediante a excavación destas covas. Para Cobairós temos o Paleolítico Medio, temos a ocupación ouriñaciense no 30.000, a gravetiense nese período de frío que non tiñamos ningún tipo de evidencias. Logo xa, cando os seos comezan a retirarse, comezan as ocupacións magdalenienses que están representadas en Valdavara, en Cobairós, e que son os mesmos grupos que están na zona do Xistral, é dicir, que tamén os mesmos que pintaban en Cobairós estaban no Xistral e seguramente pintaban, pero por condicións de preservación do rexistro, esas pinturas non quedan reservadas. E logo, posteriormente, xa no Holoceno, nas zonas altas, temos o Mesolítico, xa as sociedades produtoras, agricultoras e gandeiras, nos momentos do Neolítico inicial, como semella indicar esa cerámica cardial, no Neolítico máis ou menos final, a Idade do Bronce, que tamén Aurora atopou un resto humano datado na Idade do Bronce no interior de Cobairós, neste momento que son usados como lugar de funerario, e a Idade Media ocupacións, non só aquí, senón moitas cavidades da Serra de Encina da Lastra, que indican o uso das covas para actividades de gandería ou de silo de agricultura. Entón, isto indicativo das covas das serras orientais como conservan moi ben un registro moi amplo da nosa prehistoria e da nosa historia e do potencial que serán a hora de complementar ese estudo do poboamento tanto prehistórico como histórico, como vemos aí o poboamento altemedieval da zona do interior. Bueno, pois moitas gracias por esa atención.